antes de tocar estas pezas que preparamos para a banda Smartenot, a banda na que estou con, xunto con Antón Papaqueixos, Fran Amil, dos Papaqueixos, tres tremolos tamén, e máis Cristina Senjo, do Sonor Machín, que foi da Matumbá, un privilexio. Ser un cantautor que nunca tocou con ninguén, de repente ter esa pedazo de banda, impresionante.
Bueno, eu son o en pequeño, son un cantautor viejo, de viejo, amigo, vos, si queredes. Nesta canción que ven agora, que lle roubei ao meu amigo, Sechu Sende, pois explico un pouco como foi este tema de eu ser un pijo de viejo, amigo, da xente, e falar así este gallego. Realmente, os fonemas do gallego de viejo son os mesmos que os do castellano pijo de viejo. Sí, sí. Teñen los dos teñen ese seu. Atrévome con esta conferencia filológica porque sé que sou xente de nivel, ¿no? E despois tamén teñen real. En mi casa teño un gato. La más demónica. Bueno, entonces, que se animen os meus camaradas. Ahí. Eles son apolíticos, non? Sempre di que son apolíticos. Final, que pasa? Pues, apolíticos, final, sempre son de dereitos. Non, eu colín, decidí ser apolítico de esquiadas. Non, foi o primeiro. A frase é moito, venas acampadas. Filesón de ideolóxica, mejor vou cantar, vale. Estaban 5 minutos cantando sin decir nada. Para que te salvan en inglés directamente. Pero también Enrique Mutti, Fai en castellano, tampoco se entiende nada. Pero nos sí que podemos hacer esto. Entonces, con esa tradición, hicimos una canción que es dos veces pop. Es la canción pop. Vamos allá. Sorprendí yo a Ferreiro, que se esconde. Para entonces que pues por aquí, ay, no me digas, dijo sí, a ti que tal, pues, como siempre. Ahí estamos zafando, ah, tu mami, hay que ir yendo ahí, ahí, a lo abierto, pues, ah, tu mami. Parte máis importante dunha canción pop que é o estribillo, o refrán.
que está diseñado tal que se vos taladre na cabeza a primeira vez que escoitades nos 40 principais. Fixe un pouco máis difícil porque son un rebelde. Xuntáronse catro un día, directivo da Jalleza, mataron a Doraemon, e o meteron un saco. Doraemon, destino de xa, Doraemon, por os pasos, Doraemon, destino de xa. De silencio por los teletubbies subtitulados. O himno grande que significa estar, como decía a compañera de Isán, la misma situación. la transición. como decía a compañera, estamos tocando, falando no campo de concentración, ¿no? Penso que esa merece extender y demanda miel a todas y todos los que padecieron fueron víctimas do fascismo. Pero antes, vou botar unha canción do meu fillo, do Enrique, do Enrique, do outro arrancado, porque tratamos o colegio público. Chaval, a verdade é que temos un acto de contención moi grande, porque o rapaz, o son aí máis eu, porque tuvo que abandonar a súa educación porque o metemos na escuadra. Entón, bueno, estamos ali un pouco arrepentidos, non? Esta canción chamase Educación Infantil, pero antes, vou romper balanza cun texto tamén de meu fillo, no que intento demostrar que para poder falar ben o inglés hai que saber falar ben o gallego, non? Pero que xa, relatadamente somos iguais, é que sempre acabamos dicindo it's okay, that's okay. Educación infantil para todas as outras. Tiñas dúas caras. Mira si eras falso. Ti tiñas dúas caras. Mira que eras falso. Falou Daniel, mordolo xe da terra, es noso, e a tua luz aluma escuridade, que nos deixou a historia de tres anos de guerra, en que os lobos mataron a luz e a liberdade. Compañero Daniel, as pistolas soaron, y loitaron cunetas con sangre loitador. Las pistolas soaban y los bandidos berraban a terrible victoria do odio e do terror. E ti fucheste noche predicando un cerdo que finca en este inverno tan longo. Quero esquecer o teu respirar morno.